Esta é a maleta da orientadora. Nela poderás atopar moita información. No diario está descrito o proceso completo, incluindo a descripción do contexto, da problemática que xurdiu e os inicios da planificación da proposta, tendo en conta os obxectivos, destinatarios, metodoloxía, actividades e conclusións. Ademais, na carpeta poderás atopar a descripción pormenorizada das actividades que se propuxeron, así como o cronograma, onde se pode observar a realización temporal destas. Por último, nos frascos poderás atopar a forma na que se plantexa avaliar os resultados. A nosa intervención realízase no curso 2024-2025 no IES Lamas de Abade con alumnado de FP Básica. O IES Lamas de Abade é un centro educativo que contén, ademais de educación secundaria, outros ciclos de formación profesional situado no Concello de Santiago. O 10 de setembro ten lugar a chegada ao IES Lamas de Abade. O curso acaba de comenzar e no recibidor hai movemento, voces novas e rostros que mesturan nervios, curiosidade e un certo cansanzo do madrugón. Volve a rutina. Nas aulas, os grupos van collendo forma, titores e titoras presentan o curso, fan dinámicas de presentación e anotan os nomes. Algúnas caixas son coñecidas, pero outras non tanto. Hai risas tímidas, algunhas miradas que se esquivan e algún que outro comentario feito en voz baixa. De momento todo parece tranquilo. Non hai conflictos abertos, pero tamén hai algo que non encaixa de todo. No grupo de formación básica, o alumnado organízase visiblemente por afinidades culturais, pequenas agrupacións que falan entre sí en voz baixa. Xa pasaron 3 semanas dende o comezo do curso e durante este tempo o ambiente parecía estable, poucas incidencias e unha certa rutina que se ia instalando. Pero o pasado venres, na clase de formación básica, produciuse un conflito que nos fixo parar e reflexionar. Durante unha actividade en grupo que consistía en montar unha presentación conxunta sobre costumes locais e tradicións culturais, un dos rapaces de orixe marroquí propuxo incluir información sobre o Ramadán e os hábitos alimentarios que seguen na súa familia. Outro compañeiro galego respondeu de forma burlona, facendo comentarios sobre comer raro e esas cousas vosas, rindo con outros compañeiros. A discusión foi subindo de ton e, aínda que o profesor intentou intervir, o ambiente quedou moi tenso. O alumno marroquí acabou saindo da aula visiblemente afectado. Máis tarde, en titoría, comentou que non era a primeira vez que escoitaba comentarios parecidos, pero que ata agora prefería calar. O equipo docente reuniuse e coincidimos nunha idea clara. A nosa misión é mellorar a convivencia nun grupo con alta diversidade cultural. O 15 de outubro poñémonos en marcha e, despois de varios días de reflexión, concluímos con que o punto de partida será o grupo de formación profesional básica, onde se produciu o conflito que fixo visible unha realidade latente. Os obxectivos que nos marcamos son, principalmente, fomentar a convivencia positiva e a inclusión da diversidade cultural no centro educativo mediante accións que promovan o respeto, a empatía e a cohesión grupal a través de actividades e dinámicas participativas. Os obxectivos específicos xiran en torno ao impulso da cohesión grupal, a promover a cooperación, o diálogo e o traballo en equipo deste alumnado, desenvolver habilidades de resolución pacíficas de conflitos, xerar espazos seguros e de confianza para este alumnado e sensibilizar sobre a importancia do respecto á diversidade cultural para combater prexuizos e estereotipos. O 21 de outubro activamos as ideas, seguimos avanzando e esta semana centrámonos en deseñar as actividades de intervención. Partido dun principio claro, non abonda con falar da convivencia, hai que vivila, practicala e construíla. Para iso, estamos elaborando propostas que se basean en metodoloxías, que son activas e participativas, pensadas para implicar ao alumnado de forma real e significativa. O noso proxecto ten como base 5 metodoloxías diferentes. A gamificación, é dicir, crear dinámicas de tipo de xogo, retos, etc. A aprendizaxe cooperativa, é dicir, entre todos e todas. Aplicar prácticas restaurativas para a resolución destes conflitos ou a mediación. E, finalmente, a intervención comunitaria. Todas as actividades están organizadas en fichas prácticas, coas indicacións necesarias para leválas á aula e están gardadas e dispoñibles nun cartafol da maleta da orientadora. 2 de novembro, organizando o camiño. Xa deseñamos as actividades tendo en conta diversas metodoloxías. Agora temos que organizalas no tempo. Nesta maleta podes atopar un cronograma onde se plasman os tempos de cada actividade en cada grupo. En primeiro lugar, o primeiro paso é a planificación do proxecto. Esta planificación será levada entre setembro e novembro do curso escolar. En segundo lugar, a actividade 1,
o escape room, realizarase entre xaneiro e febreiro. As actividades 2 e 3 serán realizadas entre marzo dese mesmo ano e xuño para finalizar o curso. Finalmente, en canto ás avaliacións, establecéronse 3 tipos de avaliacións. «15 de novembro, unha mirada ao camiño que iniciamos. Despois dun proceso de análise da realidade do centro e de reflexión compartida entre o equipo docente, formulamos esta proposta de intervención para mellorar a convivencia nun contexto de alta diversidade cultural. A través de actividades dinámicas e participativas, pretendemos favorecer un cambio no clima dos grupos de formación profesional básica. A proposta busca intervir nos conflictos detectados e previr situacións de exclusión, promovendo a empatía, a cooperación e o recoñecemento positivo da diversidade. Esperamos conseguir unha mellora na interacción entre alumnado de diferentes orixes, un incremento do respecto mutuo e da percepción de pertenza, así como unha diminución de actitudes discriminatorias e unha maior conciencia crítica sobre a convivencia inclusiva. Confiamos, ademais, en fortalecer as competencias sociais e emocionais do alumnado. Consideramos que esta intervención é necesaria e viable e que a súa implementación, acompañada dun seguimento axeitado, permitirá avaliar o impacto real e realizar os axustes necesarios. Con esta proposta iniciamos un camiño que busca transformar dinámicas de aulas e actitudes fundamentais para a convivencia presente e futura do noso alumnado. Aquí remata esta primeira parte do camiño. Preparamos 3 actividades diferentes e a primeira delas consiste na realización dun escape room cuxa temática está centrada principalmente na convivencia en todo o que se abarca dende ela. A primeira delas é un escape room. O obxectivo é promover a cooperación, o diálogo e o traballo en equipo entre alumnado de diferentes orixes culturais, impulsar a cohesión grupal promovendo experiencias compartidas que favorezcan o sentimento de pertenza e a construción de vínculos máis alá das diferenzas. Ao longo destas 5 probas, en grupos de 3 ou 4 persoas, o alumnado deberá resolver unha situación complexa na denominada escola global. A misión será reconstruir a convivencia superando unha serie de obxectivos e só se logrará se todos os grupos logran acadar o seu obxectivo. Consta de 5 probas. Na primeira proba, cada equipo atopará unha serie de frases ou situacións que reflicten prexuizos culturais. A súa tarefa será reformular cada unha delas en positivo. Por cada frase correctamente reformulada, o equipo obterá un número. Unha vez teñan os 6 números, deberán ordenalos para formar un código que lles permita abrir unha caixa pechada. Exemplos diso poden ser: as persoas que veñen de fora non se esforzan por integrarse. Os rapaces de outras culturas son maleducados porque non cumpren as nosas normas. As mulleres de algúns países non teñen dereitos porque elas o aceptan. Se non falan ben o noso idioma é porque non queren aprender. Na segunda proba, cada grupo colle unha carta ao azar. Se a carta contén un reto, deberán representalo mediante mímica, sen utilizar palabras. Se a carta contén unha pregunta, terán que escoller a resposta correcta entre varias opcións. Se superan a proba, avanzarán ao seguinte desafío, pero para poder pasar ao seguinte reto, deberán superar con éxito 3 cartas. Na proba 3, cada equipo extraerá dunha bolsa opaca unha situación de conflicto relacionada coa convivencia ou os prexuizos. Deberán explicar como se sentirían no lugar da persoa afectada e propoñer unha solución. Se a resposta amosa empatía e ofrece unha solución axeitada aos ollos da persoa moderadora, conseguirán unha pista para avanzar ao seguinte reto. Na proba 4, cada persoa do grupo escribirá, de maneira anónima, 3 aspectos da súa identidade cultural nunha tarxeta, como o idioma, a comida típica ou costumes familiares. As tarxetas meteránse nunha caixa e a continuación o grupo deberá colaborar para adiviñar a quen pertence cada un. Se conseguen asociar correctamente todas as tarxetas coas persoas correspondentes, superarán a proba e recibirán unha pista para continuar co escape room. Por último, na proba 5, todos os grupos traballarán en conxunto sobre unha bandeira en branco. Nela deberán escribir saúdos en diferentes idiomas, responder á pregunta que valores debe ter unha persoa para convivir armoniosamente con outras culturas, deseñar un símbolo que representa a interculturalidade para todo o grupo e engadir os nomes de todas as persoas participantes. A segunda actividade está dirixida á resolución de conflictos a través de prácticas restaurativas.
Para esta actividade recóllense previamente as situacións de conflicto a través do buzón das inquedanzas e selecciónanse os casos máis relevantes. Logo, organízanse sesións de mediación con prácticas restaurativas para fomentar a escoita activa, a empatía e a resolución constructiva dos conflitos. Ao final, reflexiónase co alumnado sobre o impacto na convivencia. Os obxectivos son desenvolver habilidades de resolución pacífica de conflictos e fortalecemento da comunicación empática no alumnado, así como xerar espazos seguros e de confianza onde o alumnado poida expresar como vive a convivencia no centro e como lle afectan os conflictos orixinados. A actividade 3 está baseada na intervención externa de entidades sociais de Galicia que traballan co colectivo migrante, co obxectivo de sensibilizar sobre a importancia do respeto á diversidade cultural e combater prexuizos e estereotipos. Organizouse do seguinte xeito. Dende a CEM Galicia contarase con alumnado migrante que conte a súa historia e como foi a súa integración. Dende Ecos do Sur realizaránse actividades de educación intercultural e dende Agareso realizarase un obradoiro en torno a prexuizos e estereotipos existentes. No cronograma de intervención plasmamos que este será planificado dentro do curso escolar 2024 e 2025. En canto ás actividades, a planificación do proxecto será levada a cabo entre setembro e novembro do ano 2024, tal e como se plasma dentro do caderno da orientadora. En canto ás actividades, a actividade 1 e a actividade 2 están planificadas para ser levadas entre os meses de xaneiro e marzo, sendo así que primeiro irá a unha e posteriormente se realizará a 2, as prácticas restaurativas. Finalmente, a actividade 3, as xornadas de sensibilización, será a última das actividades e levarase a cabo entre os meses de abril, maio e xuño. Para a avaliación, establecemos 3 tipos de avaliacións: inicial, final e continua. A inicial e a final serán levadas a cabo da mesma forma, xa que serán a través dun cuestionario de percepción do alumnado onde se establecen unha serie de ítems cos que se pretenden analizar as diferentes percepcións que estes ou estas teñen sobre o tema a abordar. Neste caso, servirá como guía para o punto de partida e como referente para ver se resultou beneficiosa e o seu desenvolvemento foi óptimo. En canto a segunda das avaliacións, a avaliación continua, esta xira en torno a dúas tipoloxías. Por unha banda, a que o profesorado deberá realizar despois de cada actividade, que consiste nunha pequena rúbrica a modo de ficha de observación que deberán cubrir cando se remate cada actividade e observando as aptitudes e actitudes que o seu alumnado posúe ao longo da sesión. Iso servirános como guía para valorar as posteriores sesións e valorar as melloras ou modificacións que se deban realizar ao longo das diferentes sesións e actividades ou dinámicas que se estén a realizar. Ademais, o profesorado terá total liberdade de mostrar as súas opinións e explicar todas aquelas inquedanzas que vayan xurdindo. A outra parte da avaliación continua é a que o alumnado realizará despois de cada sesión. É un pequeno cuestionario para valorar as diferentes opinións e as percepcións que o alumnado ten en base ás dinámicas realizadas. Son preguntas como se a actividade lle pareceu interesante, se aprenderon algo novo ou útil, se se sentiron cómodos ou cómodas, que foi o que máis lle gustou, que foi o que menos lle gustou ou que mellorarían para en próximas ocasións. Ademais, en todo momento, se garante o anonimato para darlle a total liberdade ao alumnado de contestar de forma sincera e sempre dende unha postura crítica. E ata aquí o noso vídeo de Desorientadas do día de hoxe. Moi pronto seguiremos subindo diferentes intervencións e diferentes actuacións que fomos levando a cabo ao longo do noso día a día. Moitas grazas a todos.